¿Qué tal? Saludos, bienvenidos a En Portada en este lunes 24 de noviembre. Media hora por delante para comentar la actualidad. Pónganse cómodos y empezamos. Como les decía, 30 minutos por delante para comentar la actualidad. Lo hacemos hoy acompañados de dos amigos. Somos uno menos hoy, pero bien avenidos. ¿Qué tal, Lalo Pavón? Bienvenido. Ben hallado, encantado de estar aquí. Rafa. Hola, muy bien, muchas gracias. Pues una primera página del diario La Región que tiene como principal noticia el profesor huido tras su condena por violar a una niña en Cuba. Martiño Ramos, condenado en 2024 a 13 años de cárcel, abandonó España el pasado mes de julio. Además, las cifras de consumo de antibióticos que se disparan en la provincia se sitúan muy por encima de la media de Galicia y el resto del Estado. Más noticias, la línea gallega que tiene complicado llegar a los 350 kilómetros por hora en el AVE. Xantar, que cierra la 26 edición de su salón gastronómico con 12.000 visitantes. Y Ucrania y Estados Unidos que revisan en Ginebra el acuerdo de paz propuesto por Donald Trump. Además, en la fotonoticia, victoria para el COB que no da opción al Tizona en Burgos, dominó ayer en un partido en el plantío de Burgos a un Tizona al que ganó con suficiencia 77-99. Y se marcha ahora al parón de la Liga en la zona alta de la primera FEF. Además, el reportaje de Verín, Australia, Paquiño Álvarez, que regresa tras 600 días de aventura en bicicleta, y cartas a Miguel Ángel Blanco a la Universidad de Navarra, que recuerda al edil asesinado por ETA. Bueno, si os parece, comenzamos comentando, localizan ya a este profesor, que ya no debía de estar en Cuba, que ya se cometió un error grave con él, dejándolo que se marchara, y ahora, pues pendientes de una posible extradición, que no sé si es posible que se produzca o no. Pois non o sei, eu descoñezo cuáles son os tratados de España con Cuba a ese respecto, si hai reciprocidade na entrega de xente reclamada pola xustiza ou non. Pero aínda que así o houbera, non é unha boa nova, porque saber que este home anda por aí está ben, pero igual lle dá marxen para deixar de estar donde está. Non sei que medidas... Parece ser que la policía lo tiene localizado, pero claro... Sí, a policía española. Una cosa es tenerlo localizado, pero a policía española es poder detenerlo, poder extraditarlo. A policía española está aquí e Cuba está un pouco retirada de aquí, así é que non sei como pode ser. Eu creo que todo isto é un mal soño, non? Sobre todo pa víctima e a súa familia, que están obligadas a ver cada pouco tempo un episodio perdón, de esta natureza que lles fai revivir e recordar algo que é inesquecible, pero que supoño que están tratando de pasar páxina e con esto dando voltas non se pode. E logo hai algo que a xusticia, eu non sei si adoptou as medidas axeitadas. Bueno, é evidente que non, porque claro, no seu día, cuando se lle condenou a 13 anos, non se dictou ningunha decisión que impedira o que logo sucedeu. Pois, hombre, moi ben non se debeu facer, non? Rafa. Bueno, ante todo empezar con, pues, acordándonos precisamente de la familia, ¿no?, que estará sufriendo, estará, É que bueno, eso é terrible. Eso es terrible y es una cosa que no se te va a pasar nunca, que va a quedar ahí siempre, ¿no? Y después hablabas de los convenios que hay con Cuba. Yo creo que con Cuba no hay acuerdos judiciales de reciprocidad y lo único que se tiene que hacer es que la justicia y la policía negociar o solicitar y que tengan a bien el gobierno cubano pues. Pues el autorizar, ¿no? Si sigue estando allí, ¿no? Porque una vez, o sea, igual que según las fuentes, antes de llegar a Cuba y estuvo en otros países, que una vez que vea que ya es público que está allí, que no esté ahora ya en otro país, ¿no? O que haya... Claro, Rafa, é que en teoría nada lle impide moverse. No, nada impide. Eso es otro de lo que comentabais, ¿no? Que es otro de los fallos. No entiendo cómo una vez iniciado ese tema, no se le sacó el pasaporte, no se le prohibió la circulación, o por lo menos uno parece ser que tampoco tenía, no tenía ni incluso no contaba con lo que se le hacen otras cosas de presentarse en comisaría cada No, non había medidas cautelares. No había ningún tipo. Hay unas lagunas ahí que no sé yo cómo se ha podido pasar por alto, ¿no? Pero bueno, ojalá pueda rendir cuentas ante la justicia, traerlo para... Bueno, cuentas ya la ha rendido, ya hay una sentencia firme, ya, o sea, 13 años. Que tiene que venir y cumplir lo que tiene que cumplir, ¿no? Y nada, solidaridad con la familia y esperemos que esto se acabe ya, este episodio. No sé si confiar mucho en Cuba porque él, la sensación que da poniendo fotografías suyas, es cierto que se ha afeitado, ha cambiado un poco el aspecto, pero sigue siendo él, publicando cosas en redes sociales, o sea, tiene una sensación en Cuba de impunidad, por eso no soy demasiado optimista, o sea, una sensación de que no la van a extraditar. Bueno, a veces, esa es la sensación que dá. A veces o ser humano ten decisións que non son explicables, probablemente el se sentía a salvo alí, bueno, como personaxe anónimo, parece que utilizaba o segundo apellido solo, algún tipo de medida si parece sí, que adoptou. Bueno, publicando tu foto, ¿no? Pero, en las redes sociales, que cambies un pouco el aspecto. Pero todas esas medidas de cambiar o look de deixar de utilizar o seu primeiro apellido, pois indica que algún tipo de precaución tomou, pero por outra parte publicaba fotos abundantes e ademais tiña as súas redes activas, o sea que tampouco era tan difícil dar co seu paradeiro. O que pasa é que lle axuda pois a legalidade vixente. Si non ten medidas si non hai medidas cautelares adoptadas contra el, el é un ciudadano libre para moverse por onde queira, para coller un billete de avión e esta hora estar na Habana ou en Cienfuegos ou en Santiago de Cuba e mañá estar na Guaira ou en Valencia en Venezuela. Sin embargo, hoy precisamente subiendo hacia aquí, venía escuchando en la radio, daban el listado actualizado que acababa de sacar la policía de las personas más buscadas de España, y entre todos aparecía él, entre narcotraficantes y otras personas, ¿no? Claro, de este ámbito. Pero... Con lo cual ahora parece ser que se ha tomado en serio y sí hay ese seguimiento como más buscado, ¿no? Como... Es que es una mancha importante dentro de... La verdad. Sí, pero non esquezamos que ao longo da historia reciente houbo persoas condenadas por asesinato en atentados e de ultradereita, recordo ahora Emilio Hellín, me parece, que se chamaba o señor, todo o tempo que tiña que estar na rúa pasouno en Latinoamérica vivindo ao seu aire e tal, e non fomos capaces de, bueno, non fomos, utilizo plural majestático, pero os responsables de poñelo a cumplir a condena que se lle había imposto non foron capaces de facelo. E hai máis casos, eh? Ese vénseme ahora á memoria, pero hai máis casos. Bueno, si os parece cambiamos de tema. Esta mañana se conocía la dimisión del fiscal general del Estado. ¿Cómo habéis visto cómo ha sido este caso? Uf, daría pa moito debate, pero, bueno, é o lóxico, unha condena por inhabilitación, evidentemente forza a saída do cargo, aínda que el resistiu hasta o último e non figuraba nos seus plans, creo eu, porque tamén supoño que estaba convencido de que iba a ser absolto. Non o foi. Eu debo dicir que tamén era dos convencidos de que iba a ser absolto, non? Porque Cos testigos máis fiables, que eran os xornalistas, o exoneraban porque dicían que dispuñían do famoso email, antes que o fiscal xeral do Estado, e o tribunal non o considera así, e non só eso, sino que o tribunal, o presidente do tribunal en algún momento a un dos testigos que sostiña esa posición de decir que dispuña do texto do correo antes que o fiscal xeral do Estado, o presidente do tribunal, digo, dixo: "A mí non me amenace". Eu non sei que amenaza era esa, tal, salvo que o señor presidente do tribunal quixera que se dixera o que el pretendía, no? Porque senón, que amenaza é esa de decir tal? E logo o da sentencia inmediata, antes de redactar a condena inmediata, antes de redactar a sentencia, pois é legal, pero, en fin, nun asunto de tanta trascendencia que exixe unha pulcritude, creo eu, absoluta no procedimento, non parece moi serio ni moi atinado condenar a alguén e dicir: "Bueno, usted está condenado, pero ahora vamos ver por qué, porque hai que redactar a sentencia". Non sei, é unha cousa así tal. Sin obviar que a figura do fiscal xeral do Estado é certo que foi polémica desde o seu inicio, porque ademais sucedía a Dolores Delgado, que tamén tuvo polémica e tuvo que deixar o cargo forzado polas circunstancias, e que, bueno, foi sempre unha peza a batir por parte da oposición. Rafa. Sí, bueno, da sentencia que non podemos discutila porque non a conocemos, nadie a conoce, non? Eu creo que, como di Pavón, debería haber sido primeiro sacar a sentencia, despois o que sea, non? En este momento, pois bueno, sabemos que está condenado porque se dixo, e nada máis, pero non se sabe, entón, tampouco se pode valorar, non? Porque desde que saliu e tal, se ha valorado tantas cousas, é que non se pode valorar, hai que esperar a que salga a sentencia para valorar si de verdad está ben feita en dereito, si pode en algunha cosa, incluso o mismo fiscal xeral tendrá que valorar por onde pode actuar a súa defensa ante a seguinte, cando teña que recurrir, non? Que aínda non sabe que recurrir porque non sabe de exactamente cal é a sentencia en xeral. Ahora, todo este xuicio leva, como dis, moito tempo, non? E levamos escoitando, bueno, probas fehacientes e tal, non se han visto, non? No, e ademais, viendo el cargo que ocupa, o que ocupaba, la responsabilidad que tiene, ¿creéis que tenía que haber dimitido antes, una vez que ya se abre juicio contra él, para no desgastar a la institución? Eu son partidario de que sí. Pero bueno, el tamén ten os seus dereitos e ahora visto, desde a miña humilde posición de observador, vendo como foi o xuicio, pois igual non había causa pa dimitir, igual, me parece a min. Pero bueno, eu en política, o que pasa é que este non era un cargo político, aínda que o nombre o goberno non é un cargo político, eu en política son partidario de que cuando, en fin, tes que facer a un frente a algunha responsabilidade que non casa co que se espera do titular, pois o mellor é apartarse. El non o fixo, é un dereito que lle asistía, e ahora, porque este xuicio, volvo ao da condena sin sentencia redactada, este xuicio, eu creo que exixía unha pulcritude de formas que non se deu. Porque dá esa particularidade de que foi unha vista seguida en directo por todos os españoles que o quixeron. De feito, hai, en fin, a maioría non temos coñecementos profundos do dereito, pero hai moita xente que os ten. E desde logo non coincide para nada ca filosofía que se supón que levou á condena, que a filosofía xa veremos que feitos. se lle atribúen para merecer esa condena, non? Hai moitísima xente que seguiu ao pé do xuicio todo o desenvolvemento tal, e non coinciden para nada ca conclusión do tribunal. Bueno, eu creo que para non dañar a institución debería haber dimitido no seu momento. Ahora, como ben dis, é unha cuestión personal tamén. El sentíase inocente, creía que iba a salir sin condena, e co seu dereito defendeu o seu honor e a súa causa. Pero sí, eu creo que cando tes un cargo público, político ou non, é nombrado, se é político ou non político, como xa dixemos antes, xa o seu nombramento foi bastante polémico, non? Pois ao mellor o que tiña que haber feito é porse a un lado en este momento, sobre todo para non dañar a institución e despois defenderse con todas as armas, non? Acabar donde teña que acabar, non? Sí, decía el presidente del gobierno ayer, bueno, el gobierno sigue defendiendo su inocencia y que el Constitucional enmende esta decisión del Supremo. Bueno, pero eso xa se verá, será o Tribunal Constitucional. Eso é unha pequena trampa que utiliza a xudicatura para decir que, bueno, se salvaguardan todas as garantías do procesado. Vale, pero o proceso e o tempo transcurrido, si a ti te condenan, o fiscal ahora é condenado, e vou trascender da figura do fiscal, porque o fiscal hasta é das persoas que se pode defender ben, non? O sea que, bueno, pero un condenado de a pé, alguén da rúa, de tal, condenado, bueno, pois todos podemos pensar a veces que a condena é inxusta e quen condena e o órgano que sostén a quen condena dice no, non se vulneran ningún dereito ni se causa ningún daño tal, porque hai instancias superiores que poden reparar ou correxir ou confirmar a decisión adoptada, a medida imposta. Bueno, é certo, pero o tempo transcurrido no medio non é pa bailar quen este metido nese proceso. Entonces, é un tempo de sufrimento que tes que aguantar hasta que che den a razón, si cha dan. Pero si cha dan, ese lapso de tempo, tú estás como condenado a efectos da opinión pública, tú estás como condenado. E pasas a ser un pouco apestado. Eso non hai quen cho quite, nin hai quen cho pague. Porque unha enmenda dunha sentencia en instancia superior non leva aparellado unha compensación para reparar o daño que che causa o tempo que estuveches condenado. Porque, claro, é certo que probablemente non se tomen medidas cautelares como as deste home que estamos falando, bueno, podes facer vida normal, pero non hai vida normal cuando eres un condenado. E si o eres, porque xa todas as instancias dicen que debes cumplir condena porque a túa conducta foi delictiva, pois tes que cargar con ela. Pero si non o é, Sí, el daño queda. Hai un daño que é irreparable. Rafa. É que vai estar 2 anos non inhabilitado, e punto. Sí, non claro. hai tal, aínda que despois lle digan, no, es que non é justa, hai que volver, pero tú has estado 2 anos apartado de cargo, dos cargo e de poder ejercer, non, esa profesión, ese espacio. Pois xa de por sí xa estás Pero cumprindo, non? fixádevos ademais que este home que explica perfectamente o que acabo de decir. Este home que está, claro, na diatriba político xudicial, bueno, queda ahora inhabilitado e é, pois, para un sector importantísimo da poboación española, pois é un señor. Que incumpliu e que vulnerou as súas responsabilidades e que se excedeu nas súas atribucións. Eso lamina a súa traxectoria profesional, que é impecable. Porque este home estuvo casi 2 décadas en Galicia e perseguiu delitos contra o medio ambiente e foi impecable. Este home instruiu sumarios que foron importantísimos na vida xudicial de Galicia e era un home que gozaba de un prestixio extraordinario. Bueno, pois nadie menciona eso, a súa meritoria carreira como fiscal, e ahora queda, pois hombre, como un señor así que parece aferrado ao poder, tal, que ao mellor o é tamén, porque tampouco é incompatible unha cousa ca outra, pero que se queda laminada, o que eu dicía antes, toda a súa traxectoria profesional anterior por un feito que, bueno, ten importancia, pero, en fin, relativa. ¿Pensáis que el Constitucional va a cambiar esa decisión? Ni idea. Ni idea. No, nos xogos de maiorías e minorías políticas, aínda que a xudicatura insiste que eles están ao marxen do Sí, pero lo digo porque da siempre cousa xa, da cousa da política. Jueces conservadores, jueces progresistas. Claro, aí vou. En el caso del Supremo ya había gente que anticipaba una condena e incluso el número de votos. Claro, 5-2. Pero hai anos xa que un alto cargo do PP dixo que ahora así controlamos la sala segunda del Supremo. Bueno, ao mellor non é certo, pero el tiña a convicción de que eso lle podía ser útil ao seu partido político. No Constitucional, pois El Constitucional también lo vimos en el caso de los ERE. De outra Enmendar al Supremo y corregir la decisión del Supremo. Claro, sí, no, por desgracia, posible, nos órganos judiciales, desde arriba hasta abaixo, se meteuse a política e desde o momento que dices conservadores, progresistas, claro, non sei que, cando o que debería haber é bos xueces, e punto. Claro, pero entonces a lei non a fan os xueces, fan a os políticos, eles simplemente a fan cumplir, non? Ou a interpretan. Claro. E todas esas cousas. O malo desto é que cando os partidos entran en este debate, xa cando elixen os candidatos dun lado e de outro, cando elixen tal, pois están enrarecendo e creando pois ese halo, non, de politización que non debería existir neses órganos. O Constitucional estalle pasando cada vez que hai que renovalo, cada vez que hai que facelo e tal, pois parece que hai que elixir según a afiliación política. Consello Xeral, os que están en ese e o Consello Xeral do Poder Xudicial, que botamos anos No, sin renovar. Son os propios partidos, porque fai pouco escoitábamos tamén alguno, es que tienen que adaptarse a las mayorías creadas en el Congreso. Non, señor, que hai que adaptarse é a prestixio, a conocemento das leyes, e ao mellor o que hai que valorar é o que dices, a trayectoria anterior de cales foron as causas nas que interviron, como fixeron, tuveron algún problema esas causas, foron despois rebatidas ou non. Esos serían criterios objetivos e non subjetivos de si están máis cercanos aos meus plantexamentos políticos ou non. E por desgracia todos os partidos, que non podemos decir é que o PP o tal, o PSOE, sino que hasta os máis pequenos xa han entrado en este xogo de vamos a ver si podemos colar aí a alguén que sea moi afín a min. E eso é o que desprestixia de verdad a política, non o No, e a xudicatura. Sí, eso, non a Bueno, vamos nos quedan unos 6 minutos y medio más o menos. Quiero comentar también el tema del plan de paz de Trump para Ucrania. Ucrania y Estados Unidos revisan en Ginebra el acuerdo de paz, publica el periódico. Es decepcionante, a priori, lo que ya conocemos de los 24 puntos más o menos que se marcan ese plan, un poco decepcionante para Ucrania después de todo lo que ha pasado. No, moi decepcionante, tan decepcionante como indigno, non? Porque, claro, ahora vese ou pódese ver que o presidente ucraíno Zelensky pois se rinde, non? Que tal. Bueno, eu non son un devoto de Zelensky porque, en fin, Ucrania ten a parte da guerra con Rusia ten as súas propias debilidades, e non son eu un devoto de Zelensky, pero en fin, neste asunto asístelle a razón. Parece disposto a negociar, pero a negociar a nada. Porque ou hai un milagro ou ou todo está decidido casi xa, non? Claro, o acordo que se lle pon encima da mesa é que Rusia se quede co Donbass, que invadiu en 2014, e se quede cos terrenos que ocupou nestes últimos anos. Sí, Crimea, Donbass... Claro, entonces, que non é baladí, porque ha saído ao mar, todo eso. Bueno, a Ucrania quédalle a quedar co resto, non? E é territorios que eran seus, tal, e eso é o que ten valor, porque ademais son zonas productivas, son sitios estratéxicos, e ademais impóñense unhas condicións que non entre na OTAN, que non aumente a súa capacidade armamentística. Marcan la participación estadounidense na reconstrucción e demás. Claro, pero non ten outra saída, como digo, porque o seu principal apoio na invasión de Rusia é Estados Unidos. Si Estados Unidos lle dice ou aceptas isto ou nós non damos un can, pois si non lle dan un can, a Unión Europea anda, bueno, pois daquela maneira, fai e non fai, eso é xa vía libre para que Putin, que é un sátrapa, invada toda Ucrania. Rafa. Sí, bueno, cando o emperador do mundo, o señor Trump, decide unha cousa, quen lle di que non? Porque xa o fixo en Gaza. Pero yo pregunto, en este caso, ¿quién es el emperador del mundo? ¿Trump o Putin? No. Al final, son no, dous al final lo que se consigue, son dos emperadores que lo que se consigue Putin, es lo que quiere Putin. No, Putin é un sátrapa, sí. Amparado por China, respetado por esa causa por Estados Unidos. Sí. Pero non é máis que eso. Pero el Hombre, sabemos que toda a política que se está facendo a nivel do mundo, eu ordeno, é o máis é o que o di, é É un dictador. Que hasta ahora Estados Unidos sempre estuvo metido en todas as partes, era o que decidía, pero dunha forma sibilina ou escondida e tal. Este é claro, isto ten que ser así porque o digo eu, acabouse o tema. Vou a Ucrania e me tes que dar o 50% das terras raras. Teño que ir a Gaza e fago o meu resort alí porque me sale das narices. Estamos calados. Como dis tú, Europa non existe, está, pero non está, fallida, porque tardamos en tomar unha decisión 30 anos, cando chegamos tarde, e non temos peso, cada un opina dunha forma. Estas crisis han dejado en evidencia un pouco a Europa. Sí, claro, Europa. absolutamente. Sí. Europa é a historia do esto xa o vía eu. Sí. Porque como di Rafa, non tomamos decisións, e cando as tomamos van tarde, mal e son inútiles. Entonces, esto xa o vía eu. Pois esa é a historia de Europa. Europa, desde hai anos, desde o Tratado de Lisboa, no que se había aprobado facer máis Europa, convertir Europa nun ente con, a Unión Europea nun ente con maior poder político, que se lle detraía aos estados, esos estados firmaron alí, pero despois non o aceptaron, nadie cedeu ningún gramo da súa soberanía, e o que se fixo foi o proceso inverso. Cada vez menos Europa, e cada vez cada un fai máis cousas por libre e non acepta tal, ca incorporación de países de centro Europa e do oeste, agudizouse a cousa, non? Países que teñen gobernantes populistas e que, bueno, ofrecen discursos medianamente atractivos para incumplibles, pero medianamente atractivos para o seu electorado, como ademais a todas as medidas exixen da Unión Europea, exixen unanimidade, e a unanimidade non a hai nunca. Muy difícil de conseguir, muy difícil Imposible. de conseguir. No, pero sí. en calquer, ves en cada vez que se intenta tomar algunha resolución importante, sí, pa pequenas cousas, pois bueno, van sacando cousiñas que hai que hacer, pero así cando hai unha de verdad unha decisión forte en Europa, nunca priman se chega, priman nunca sempre se chega. los intereses No, claro, particulares e tal, de los sí, países. Sí, e aparte Hungría, outro e tal, din que non, a Estonia ou el outro e Claro, pero chega un E hai momento en mucho que non. bloqueo. Pero eses intereses particulares van en detrimento. Incluso dos propios países que se arrogan o dereito a defender eses intereses particulares ante China e Estados Unidos e a mesma Rusia. Bueno, pues tenemos que terminar este En Portada. Muchísimas gracias a los dos. Lalo Pavón, muchísimas gracias. Rafael Fernández Alonso, muchísimas gracias. Gracias a ti. A ustedes, muchas gracias, como siempre, por la atención prestada. Mañana de nuevo aquí en Portada, ya con Seb Calviño. Saludos.